Que tal? Moi boa noite, moi benvidos un xoves máis a Orixe e Calidade, o programa de Canal Rías Baixas que leva ás súas casas toda a actualidade do sector vitivinícola. Estamos a piques de comezar esta nova edición, pero antes, como sempre, facemos unha pequena pausa para a cabeceira. Voltamos de seguido. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. A ver si nos organizamos un poco, que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. No marco das actividades para conmemorar os seus 50 anos de historia, a Asociación de Amigos do Capítulo Serenísimo do Viño Albariño Rías Baixas organizaron esta semana unha xornada sobre o papel da muller no mundo vitivinícola. A cita celebrouse na adega Camba de San Martín Codax e contou con importantes persoeiros para repasar este papel. A Asociación Amigos do Capítulo Serenísimo do Albariño Rías Baixas cumpre 50 anos, un efeméride que están a celebrar con diferentes actividades. Coincidindo co Día da Muller Rural, a asociación organizou unhas xornadas nas que se puxo en valor a importancia da muller dentro do sector vitivinícola. Bueno, as xornadas que agora se organizan con memoración do Día tamén da Muller Rural son unha das xornadas que o Capítulo Serenísimo do Vino Albariño estimou moi importantes para incluílas dentro do 50 aniversario da fundación do propio capítulo. Como sabes, facemos 50 anos de capítulo e con esta conmemoración vanse a celebrar un montón de actividades diferentes ao largo deste ano e do ano tamén que ven. Esta é unha xornada que consideramos fundamental para o sector do viño, porque a muller no viño en Galicia é un parén importantísimo. Polo escenario instalado na adega Camba de San Martín Codax pasaron persoeiros do mundo da política, pero tamén mulleres relacionadas co rural galego e co sector do viño. Entre elas destacan nomes como Eugenia Medina, presidenta da Asociación Galega de Mulleres Rurais, Marisol Bueno Adegueira e presidenta fundadora do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas, Cristina Fernández, directora de Casa Grande de Xanceda, ou Katia Álvarez, directora de Enoloxía de Bodegas Martín Codax. A ver, eu creo que este tipo de eventos sempre é moi importante, tanto para a adega e pola importancia dentro do sector vitivinícola. O feito de pôr a muller en valor sempre é importante, eu creo que é un pouco reivindicar o papel que está adoptando ao longo dos anos nun segundo plano, e pois con actos como este que cada vez sexa máis evidente e máis posto en valor o papel da muller. A cantidad de mulleres rurais que estamos hoy aquí, estamos falando máis de 300 persoas asistentes ao acto, é moi importante. Isto despertou o interés. Desas 10 de mañán están as ponencias que tamén se trouxeron, todo de mulleres tamén relacionadas co agro é fundamental, e tamén o aposta da Xunta de Galicia, que está non solamente o conselleiro tamén, sino o vicepresidente da Xunta, para tamén pechar este acto. Eso releva un poquinho a importancia que ten. Por o foco sobre o papel da muller no mundo rural e potenciar o seu empoderamento son algúns dos obxectivos que se perseguiu con esta xornada, ofrecendo o testemunho de mulleres
mulleres con cargos importantes en sectores productivos do agro galego, tamén destacando as necesidades que aínda existen. O punto reivindicativo de por iso en valor o posto da muller e logo por outro lado tamén reivindicar as necesidades que temos as mulleres do rural para poder desenrolar a nosa vida tanto laboral como personal, pois por de manifesto algunhas das deficiencias que podemos ter a nivel de desenrolo das distintas rexións ou de conciliación, pois creo que se puso de manifesto e foi evidente pois certas necesidades que seguimos tendo. Segundo destacou o conselleiro do Medio Rural, a imaxe que se ofreceu durante a xornada é a que se axusta á realidade do rural galego, un mundo no que históricamente a muller tivo un importante peso que co paso dos anos vaise formalizando e facéndose máis visible. Que o millor durante moitos anos esa labor e ese traballo e esa saber estar, esa presenza que ten a muller no rural non se visualizou o suficiente. Polo tanto, penso que xornadas como a doxe son moi importantes para amosar algo que xa sabíamos todos, os que temos relación co rural, que a muller sempre tuvo ese papel protagonista. E ademais, hoxe, temos que empoderar a muller tamén. Ten que sair e poñer en riba da mesa ese protagonismo. Si, eu trasladei na miña exposición que, aínda que os números xa nos din que hai moitas explotacións nas que é titular a muller, tamén hai moitas explotacións nas que non sendo titular formal a muller, si hai esa titularidade real. Porque a muller no rural, en Galicia, sempre tuvo un papel protagonista. Eu recordo esa anécdota que vou a moitas explotacións lácteas e cando se pregunta quen leva contas, moitas veces me din hai que falar coa miña nai ou coa miña muller. A Asociación Amigos do Capítulo Serenísimo do Albariño Rías Baixas continuará conmemorando o seu 50 aniversario coa realización de máis actos e actividades durante os próximos meses. Pero tamén vamos a ter máis actividades ao largo tamén do ano que ven tamén. Estamos pendentes da publicación do libro de 50 aniversario da historia do capítulo Serenísimo do Vino Albariño, que en breve saldrá tamén. Vamos a facer tamén un simposio internacional, un congreso internacional de cofradías enogastronómicas de toda Europa que se vai a celebrar tamén aquí, o capítulo do Albariño, e vamos a estar facendo tamén catas e demais actividades sempre relacionadas co mundo do vino albariño e do sector tanto da cultura como do viño, da gastronomía e no gastronomía tamén, que sempre se vayan desarrollando e potenciando todo o sector. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Este domingo Deporte de Viño volverán ir da man grazas á Ruta do Viño Rías Baixas. A asociación celebra a cuarta edición da súa BTT Ruta do Viño Rías Baixas, que ademais chega por primeira vez á subzona do Salnés. En concreto será no Concello de Meis, onde coincidirá coa estrea da Festa do Viño deste municipio, Meus Viños. A cuarta edición da marcha BTT da Ruta do Viño Rías Baixas fai parada na comarca do Salnés. A proba vai ter lugar o vindeiro 20 de outubro e serve de escaparate para a promoción dos viños da subzona da de Rías Baixas. Esta cuarta BTT Ruta del Vino Rías Baixas tiene como objetivo, además de promocionar el territorio y el deporte y el enoturismo, promocionar los vinos de la denominación de origen Rías Baixas, que en definitiva es lo que nos mueve siempre a hacer este tipo de cosas, porque es una forma de trasladar la riqueza a toda la cadena de producción, desde el viticultor más humilde hasta la bodega más grande en tamaño. Sin ánimo de desmerecer a nadie, se hai un concello apto para a realización deste tipo de probas é o Concello de Meis, un concello no que temos xa rutas coñecidas a nivel, pois diríamos, nacional, incluso internacional, temos sendas, temos carballeiras, temos ríos polos que transcurrir esas rutas, e como decía, sí, é a terceira proba, que en menos de 4 meses pois se celebra no noso concello, e non podemos máis que agradecer que se celebre este evento. Calcúlase que van participar nesta iniciativa unhas 200 persoas atraídas pola parte deportiva e de seguro cativadas polos viños e as paisaxes meisinas. A ruta terá un percorrido de 40 kilómetros.
Esperamos congregar a más de 200 amantes del ciclismo y del enoturismo en un recorrido que se extenderá a 40 kilómetros y discurrirá entre bodegas asociadas a la ruta del vino y viñedos. Para reponer fuerzas, los participantes dispondrán además de un punto de avituallamiento en el camino. Una BTT que ya se está instaurando en el calendario gallego, una BTT que año tras año la verdad es que discurren y transcurren por unos sitios preciosos de escenografía gallega, una riqueza sobre todo paisajística que tenemos, cultural y gastronómica también, que también vamos a dar a conocer pues esos vinos. Este año me da muchísima ilusión realmente que sea en la zona del Salnés, una zona que conozco perfectamente, pero que seguro que aún así me va a quedar sorprendido con algún camino, algún lugar donde pasemos que seguramente va a ser impactante. A ruta vai discorrer entre adegas e viñedos, tamén atravesará algúns dos enclaves paisaxísticos e patrimoniais máis destacados da localidade, como o Mosteiro da Armenteira ou a Ruta da Pedra da Auga. El itinerario ofrece además la oportunidad de disfrutar de un paisaje bellísimo, vistas panorámicas de la ría de Arosa y también de Pontevedra, y zonas de interés patrimonial, todo ello en una jornada donde el deporte y el enoturismo serán protagonistas. Bueno, a proba vai a partir da Praza de España e vai a rematar na Praza de España do Concello de Meis, vai a discurrir por parte da coñecida Ruta da Pedra da Auga, vai a subir ao Monte Castroves, onde, como comentaban, se van a ver vistas as rías, e logo tamén sí que toca outros concellos, Meaño, toca Pollo. A proba vai a transcurrir por parte onde foi tamén a da Ruta dos Callos, o sea que a xente quedou encantada e estou convencida que en esta ocasión tamén, porque a variación é moi pequena e son unhas vistas espectaculares e unhas sendas para os amantes deste deporte espectaculares. Ademais, nesa mesma xornada do 20 de outubro, a localidade acolle o evento enoturístico Meus Viños. Co cual os participantes en esta proba se van a encontrar cando rematen, pois que ademais vai haber varios stands con varias bodegas da denominación de orixe en Rías Baixas, todas elas que teñen a sede no Concello de Meis e as 4 grandes cooperativas que van a estar ali presentes, co cual van a poder tamén ao rematar a proba gozar da música en directo, gozar da gastronomía e gozar, como non, dos bons viños. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Seguimos repasando máis actualidade do sector vitivinícola na sección das breves. Os viños da DO Rías Baixas protagonizaron 3 eventos esta semana en México, un dos seus principais mercados de exportación, dirixidos a profesionais, medios de comunicación e consumidor final. De feito, nas diferentes accións que tiveron lugar esta semana, participaron ao redor de 400 persoas. Ata ali desprazáronse representantes das distintas adegas participantes, así como o secretario xeral do Consello Regulador e a directora de Marketing, Ramón Huidobro e Eva Mínguez. As actividades comezaron cun evento nocturno no espazo gastronómico Miles Mine, consistente nunha cata maridaxe de ceviches. A sesión estivo dirixida polo catador Andrés Amor, quen explicou aos 40 consumidores finais mexicanos a calidade dos viños de Rías Baixas. No devandito acto tamén participou o coñecido chef Rodrigo Estrada, do restaurante Auga e Sal. O día seguinte tivo lugar unha masterclass dirixida por Andrés Amor a 36 prescritores mexicanos. Entre eles atopábanse relevantes catadores, así como editores dos máis importantes diarios e revistas. Na devandita actividade catáronse unha decena de viños. Seguidamente, 18 adegas de Rías Baixas protagonizaron un showroom dirixido a 300 profesionais do sector, no que mostraron as calidades destes viños atlánticos e as diferentes elaboracións que neste momento se desenvolven na denominación de orixe. México é o 8º mercado de exportación da DO Rías Baixas, con máis de 250.000 litros vendidos en 2018, cuxo valor ascendeu a máis dun 1,5 millón de euros. É un país que conta cun plan de exportación propio no que se organizan eventos deste tipo e o que se suma tamén a participación da Feira Alimentaria México.
13 alumnos belgas acompañados por 2 profesores da Escola Terduinen visitan por terceira vez a de Rías Baixas para aprofundar nas súas competencias sobre estes viños atlánticos. O coñecemento in situ da denominación levoulles a percorrer estes días 3 das súas subzonas, Condado do Tea, o Rosal e Val do Salnés, con visitas a diferentes adegas e viñedos. O interese desta escola de hostalería, que se atopa entre as máis importantes do país, queda patente tras a súa proclamación como gañadora do premio do concurso Mellor Novo Catador RBX Ambassador 2019, organizado en Gante. Isto que demostra que as visitas a DO, así como seminarios protagonizados por estes viños atlánticos, deron os seus froitos. O crecente interese do mercado belga polos Rías Baixas durante os últimos anos levouno a ocupar a 10ª posición dentro do top 10 das exportacións, concretamente con máis de 130.000 litros vendidos en 2018, que se traduciron en case 800.000 euros. A iso hai que engadir que Bélxica aumentou a súa compra de viños de Rías Baixas nun 93% con respecto ao exercicio anterior. Por iso Benelux conta cun plan de exportación propio dende hai anos neste Consello Regulador. Precisamente a principios de setembro, varios prescriptores procedentes dos Países Baixos protagonizaban unha misión inversa coincidindo cos preparativos para a Vendima 2019. A este tipo de accións engádense tamén os numerosos seminarios sobre os viños de Rías Baixas que ao longo do ano desenvolvéronse en diferentes écoles hoteliers do devandito territorio. En distintas delegacións da Blanse, Vingilde, considerada a maior alianza flamenca de catadores con 2.400 membros. Un grupo de 4 profesores de escolas de alta restauración de Suiza visitaron esta semana de Rías Baixas. O obxectivo desta viaxe é ofrecer a estes profesionais e prescriptores uns coñecementos máis profundos sobre esta denominación de orixe e os seus viños, de modo que poidan transmitir todo o aprendido ao alumnado dos seus respectivos centros formativos. O percorrido pola de Rías Baixas comezou na sede do Consello Regulador, o Pazo de Mugartegui. Ali ofrecérselle unha breve presentación técnica sobre as principais características diferenciadoras da propia DO e dos seus viños amparados. Tras esta introdución iniciáronse as visitas á adega. Nestas 2 xornadas percorreron 6 localizadas en 3 subzonas diferentes. Suiza é un dos mercados externos de interese para DO Rías Baixas, situándose entre os 15 primeiros. En 2018 venderonse a Suiza un total de 132.000 litros por un valor de máis de 568.000 euros. Entre as accións promocionais que se desenvolven neste país atópanse misións inversas como a que se está desenvolvendo esta semana e que se dirixen a prescriptores. O principal obxectivo é seguir ampliando o coñecemento sobre estes viños atlánticos entre os profesionais do sector. O Consello Regulador das Indicacións Xeográficas de Aguardentes e Licores Tradicionais de Galicia continuou o seu programa formativo cunha charla no IES Lagoa de Antela, en Xinzo de Limia. Ata este centro desprazouse a vogal do Consello Regulador e enóloga Sonia Otero, quen impartiu a sesión ao alumnado do ciclo de FP Básica de Cociña e Restauración. Devandito ciclo consta de 2 cursos. O primeiro deles centrase en cociña, mentres que o segundo ocúpase dos ensinos sobre servizos en sala e cafetería. Deste xeito búscase co alumnado adquira os coñecementos necesarios que lle permitan acceder ao mercado laboral. Sonia Otero aproveitou esta sesión para ofrecer unhas nocións básicas sobre que é o Consello Regulador, os seus principais e as súas 4 indicacións xeográficas das augardentes e licores tradicionais de Galicia. Ademais, tamén explicou detalles básicos sobre as distintas técnicas de destilación e os diferentes destilados existentes no mercado. Neste sentido, Otero aproveitou a ocasión para falar sobre a problemática existente ao redor da comercialización de destilados fraudulentos. Os únicos produtos que ofrecen todas as garantías de calidade e orixe son as augardentes e licores tradicionais de Galicia, afirmou a vogal do Consello Regulador. A enóloga lembrou que para distinguir os produtos amparados hai que comprobar que leven a contraetiquetada algunha das 4 indicacións xeográficas. Para facilitar o recoñecemento da mesma, mostráronse botellas de diferentes destilados. Deste xeito, o alumnado puido distinguir as contraetiquetas dos produtos amparados polas indicacións xeográficas de bagazo de Galicia, augardente de ervas de Galicia, licor de ervas de Galicia e licor de café de Galicia. E ata aquí chegou a edición deste xoves de Orixe e Calidade. Nos marchamos ata a vindeira semana, pero non esquezan que, como sempre, poden enviarnos calquera suxestión ao noso correo orixecalidade@canalriasbaixas.com. Vémonos o vindeiro xoves. Sexan felices.
¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia.